primeiro convoco aquí a Rita Rodríguez, que entrega o premio Boas Prácticas Cidadás a Fran Quiroga. Primeiro foi a presentación Rita. No, a foto a saída co premio. Primeiro te farei aquí a... Bueno, espera agora o... Queres que aguante alguna? Queres que aguante alguna? Sí, bueno. Non, a ver, unha man por outro lado. Menos mal que non é o aire libre. Bueno, creo que xa o dixen o ano pasado, que me parece moi importante, tampouco teño nada preparado, esta vez vou un pouco improvisando, que con entrar aquí coa sala xa me chegou para complicarme. Pero bueno, eso, que me parecen uns premios moi importantes, porque considero que hai unha labor que ás veces queda como moi soterrada, moi importante de moita xente, outras cuestións teñen máis visibilidade, pero e sobre todo en campos tan emocionantes como os que vivimos na última entrega, que había xente que directamente axudaba en moitos contextos moi prioritarios, pero pareceme que o mundo da arte e da cultura é algo que nesta sociedade o que temos un pouco apartado, como non lle damos a importancia que pode chegar a ter, e por eso me parece que foi moi importante cando recalou un dos premios no mundo da cultura e da arte. Cando, bueno, Manuel Olveira deu o meu premio a min, el díxome que lle parecía que era moi importante que se mantivese esa liña na que se daba unha importancia tamén ao mundo da cultura e o que se conseguía dentro do mundo da cultura. Entón, por eso precisamente me parece fundamental que teña este premio Fran Quiroga, porque el sempre traballa dende a xente, poñendo o acento na xente, en procesos que de algún xeito poden conectar, porque ás veces eu creo que o que pasa co mundo da arte é que está como nun pedestal no que a xente ás veces pensa que é inaccesible, pero por eso hai que tecer fíos que conecten un pouco as necesidades da xente, o que lle pasa, para de algún xeito velo reflectido e que haya un diálogo un pouco, que se poda producir. Entón, nese senso, considero que era a persona idónea. Se tiven dándolle voltas, pero non se me ocurría ninguén mellor para recibir este premio, porque, bueno, xa vos contará el moito mellor que a min, pero, bueno, ten moitos proxectos nos que axudou a cidadanía dende, bueno, do pasatempo, que de alguna maneira recollen tamén demandas históricas, non, da xente, e, bueno, el vos dirá, pero... Bueno, eso, que fale el mellor que aquí o protagonista. E, bueno, o das As tiña a idea de facer algo, porque me apetecía que un pouco vise deso que é unha performance. Tamén falando con Manuel Olveira, dixome, daría ben que, aparte de facer aí un discurso que non é o teu igual, que fagas unha performance para un pouco ter ese feedback, que non hai nada que entender, pero cando que irades despois podedes, se queredes aportar algo, escribir o que irades nestas As. Vale, nada máis. Espera. Non, Fran, vale, imos organizar un pouco aquí, como estamos un pouco agora aquí, ven por aquí, que, claro, isto yo tens que entregar, pero imos aguantarnos as As para que podáis, claro, logo, bueno, de feito podedes facer se queredes a foto agora. No, ahora todo teo, fala. Nada, moitas gracias a todas vos por acompañarme, a todos, especialmente tamén agradecido á Asociación Proxecto CAD Máscaras por organizar este acto e este premio, e especialmente tamén a Rita por terme postulado para este premio.
sempre no como moi grato que te postulen para un premio porque, bueno, de alguma maneira sempre un recoñecemento, non? E además tamén un recoñecemento doble, por unha parte por ser unha compañeira e colega do ámbito da profesión e logo tamén por ser un premio que é convocado desde a propia sociedade civil, non? A cultura e a arte, en realidade, non é máis que a cultura é a forma que temos de relacionarnos, non? E entonces en sí ten sentido, e tamén o que decía Rita, de que a cultura este presente tamén nas boas prácticas cidadás, porque a propia práctica cidadá é cultura, a forma de relacionarnos, a forma de vivir, a forma de facer xuntas, eso está imbricado de cultura, da propia lingua, como falamos, como creamos, como nos organizamos para facer as cousas, todo eso é tamén cultura, non? Ás veces, cando pensamos tamén na cultura, creemos que só é un obxecto, que é unha película, que é unha obra de teatro ou que é unha exposición, pero é todo. Creo que a cultura vai ser máis cultura en canto sea capaz de tecer comunidade, de facer comunidade. E é importante que pensemos a potencia que ten a comunidade, porque nos significa que non estamos sós, e que non vivimos aillados do mundo, non? Sino que temos toda unha rede, unha malla de apoios, de redes que nos acompañan, como pode ser este premio que nos acompaña, como estades vos aquí, que nos estades acompañando, e como nos sentimos tamén parte dun algo que moito máis que nós, como seres individuais, sino que formamos tamén parte dunha comunidade de afectos, dunha comunidade de intereses, pero que somos tamén comunidade, non? E en parte de aí, bueno, pues de aí ese especialmente agradecemento, eu creo que tamén en parte, se este premio puedo ter recalado en mí, non é tanto por mí, sino tanto polos procesos que se foron tecendo e nos que eu fun parte, ou que coordinei, ou que de alguma maneira mediei para que se deran, non? Entón, por situar algúns, non? O meu traballo se sitúan desde a mediación cultural ou desde a curación, non? E curador de arte, que o curador, ese curator, sería o que selecciona esa exposición, ese artista e esos temas para falar, non? Pero tamén en parte, para situar algúns, eu que fixen foi como ir tecendo, non? Como unhas interfaces, unhas metodoloxías que posibilitaran que no contexto de Betanzos, nesa vila, se pudera ter reparado un anaco do Parque do Pasatempo e no que participaron o conxunto de veciños e veciñas ao longo de 5 anos que foron capaces de revertir esa situación de abandono dunha área degradada e coa participación de máis de tres asociacións, unha fundación, unha empresa, 4 administracións públicas, un artista e máis de 70.000 euros que posibilitaron reparar ese dano daquel territorio que estaba roto, ou tamén, o mellor, máis de 30 asociacións que se involucraran nun barrio en Madrid, en Prado Longo, para facer unha festa rara, e o que buscaba esa festa era enrarecer a festa para convertila nun espacio de enunciación no que as comunidades puderan enunciar as súas realidades aproveitando a potencia que ten a arte. Ou, por exemplo, que un grupo de máis de 20 personas foran capaces de organizar un propio máster, é dicir, que non fóramos nós quen lle dictaba os contidos dese máster, sino que eles foran autónomos a hora de xestionar os contidos dese máster co apoio tamén dunha fundación que apoiou económicamente. Entón, eu creo que a cultura en sí vai ser moito máis cultura, non só porque entreteña, sino como é capaz de fortalecer tamén a comunidade e falar daquelo que tamén nos apela na nosa vida cotidiana. Entón, eu creo que non podemos esquecer o poder que ten a arte, en tanto tamén como nos abre os marcos físicos, como nos fai que de repente sintamos as cousas de outra maneira, como fai a música, e eu creo que ese potencial temos que ter moito máis presente no ámbito cotiá e non deixalo solo para o mundo dos museos ou da arte contemporánea, senón ser capaces todos de sentilo e disfrutalo. Así que, vamos, eu único, de novo, agradecervos este premio, agradecer tamén a compañía e a disfrutar do encontro e de novo eso, que moitísimas gracias.